O Sergas nega que se vai amortizar a praza de pediatra que Meaño comparte con Meis. O xerente da área sanitaria de Pontevedra Salnés mantivo unha xuntanza telemática co alcalde Meañés onde lle trasladou ese compromiso. Manteñen coa súa palabra que a plaza de Dena non se amortiza. Que ocorre? Debido á pandemia son incapaces de buscar facultativos para repoñer un facultativo, neste caso pediatría de Dena. E mentres ese servizo non se repón, uns 500 nenos da localidade cando os de Meis son atendidos no ambulatorio de Baltar, unha situación que se ven producindo dende hai meses. No verán quedábamos sin pediatría, pero logo despois, rematado o verán, a proposta que me dixeron é, despois do verán, repoñemos a pediatría. Non foi así, porque debido á pandemia pois non foron capaces. O alcalde comparte o malestar dos veciños pola falta deste servizo. É un servicio moi demandado. Era compartido con Meis por o tema de número de nenos para cubrir ese cupo, e os veciños e as nais están demandando ese servicio. Entón, nós loitaremos para que ese servicio se siga prestando con Meaño. O alcalde tamén aproveitou a reunión para reclamarlle ao Sergas a reposición dunha praza dun facultativo no ambulatorio de Meaño. O doutor que había xubilouse no mes de novembro sen que polo momento se cubrise a vacante. A situación que nos estaba explicando é que, debido á situación tan excepcional que estamos tendo co tema do COVID, non teñen facultativos. Entonces, nun proceso normal, nun ano normal, a reposición sería bastante rápida, pero dada a situación non se atreven a dar datas. No Concello polo de agora descartan retomar as movilizacións confiando en que o Sergas cumpra a súa palabra e que máis axiña que tarde Meaño recupere estes dous facultativos.